Hai meses que a deteriorada senda peonil do Naval foi retirada. A nova será unha realidade antes deste verán, segundo a intención do Goberno da Illa de Arousa. Para a súa construción vanse investir máis de 442.000 euros, dos que a Deputación achega o 90% en base a unha subvención herdada do anterior Goberno provincial. Esta mañá o presidente Luís López asinaba co alcalde insular ese convenio. Esa é unha arteria que conecta o centro administrativo, cultural e comercial da illa co seu pulmón verde, que é Monte Palmeira e o monte. É unha urbanización que vai en base a esas directrices e liñas que estamos a promover desde a Deputación, que é ganar espazo para os peóns, promover principalmente os desplazamentos a pé. O proxecto contempla a construción de novas virarrúas nesa zona, a ampliación das que xa hai e a reordenación das prazas de estacionamento. É unha senda que se vai a realizar dende onde está a Escola de Pau hasta arriba, hasta a zona casi das Rubas. É unha, ali aparecía, había unha senda de madeira que se retirou porque estaba en moi mal estado. E agora o que se vai facer é unha nova senda, con as aceras, uns estacionamentos en condicións, e humanizar toda a praza, toda esa estrada que recorre ese tramo do Naval. Aproveitando a visita do presidente provincial ao Concello, o equipo de goberno trasladou algunhas peticións nas que queren implicar a Deputación. A prioritaria, avanza o alcalde, a construción do futuro pabillón polideportivo. Cos diferentes propietarios das parcelas, e se isto vai en bo camiño, que vai a ir en bo camiño, lógicamente a Diputación ten que axudarnos, botarnos unha man, porque vai ser unha infraestructura, vai ser a infraestructura directamente do Concello nesta legislatura. Luís López comprometeuse co goberno local a escoitar e atender as súas demandas, reiterando o seu compromiso co municipalismo e o apoio por parte da Deputación aos proxectos que impulsen os concellos da provincia.